En el mundo debemos estar juntos como si fuéramos uno. Hay gente muriendo y es tiempo de tenderles una mano. Hoxe, 30 de xaneiro, é o Día Escolar da Paz e da Non Violencia que se celebra dende 1964. En Chantada nunca deixan pasar por alto esta data na que Gandhi morría asasinado en 1948 na India. Celébrase nas escolas para que as novas xeracións nunca esquezan que a única maneira de lle por fin aos actos violentos é a través da educación, tal e como nos lembra no seu comunicado o colectivo de educadores Nova Escola Galega. A música é un dos vehículos de comunicación por excelencia, por iso, dende os colexios Eloísa Rivadulla e Xoán de Requeixo optaron por facer esta mañá unha reflexión para a paz. No segundo caso, o Parque do Sangoñedo foi o espazo escollido para que o alumnado ao completo interpretara con canto e baile dous fermosos temas. No Eloísa Rivadulla organizaron unha pequena festa na que o alumnado gozou e reflexionou sobre a paz. No caso do Colexio Xoán de Requeixo, a mañá comezaba cunha carreira solidaria na que participaron tamén pais, nais e profesores no paseo fluvial do Asma. O sol saíu un pouco máis tarde do agardado, pero saíu, ao tempo que os raparigos completaban o percorrido a razón d'€1 por familia e en beneficio do recuncho solidario de Chantada. Tamén na educación secundaria celebraron a loita pola paz a través das lecturas e da música. Foi na tarde de onte luns na que alumnos de piano e outros combos da Escola de Música apoiaron o acto organizado polo IESBAL do Asma. Si pudiera olvidar aquel llanto que oí, si pudiera lograr apartarlo de mí, no dudaría en volver a reír. Imagina que no hay paraíso, es fácil si lo intentas, sin infierno debajo de nosotros y encima de nosotros solo el cielo. Imagina todo el mundo, viviendo el día a día. Imagina que no hay países, es fácil hacerlo. Mostrar cosas maravillosas. Ven y piensa y déjame llevar a un mundo ideal. Un mundo ideal. Un mundo en el que tú y yo podamos decidir cómo vivir sin que nadie lo impida. Dende a Nova Escola sinalan que para que a educación para a paz sexa permanente compre que se recoñezan tamén os pequenos esforzos educativos de todos os días que logran reforzar a convivencia non violenta. Referíronse tamén a 10 accións educativas que aínda reciben escasa atención e entre as que están colaborar en rede entre aulas, centros, veciñanzas, cidades e países con iniciativas transfronteirizas. Realizar análises críticas das formas de violencia transmitidas mediante os videoxogos, os xogos colectivos, virtuais, a televisión, os cómics, as redes sociais ou algúns filmes. Por outro lado, convidan a indagar no importante papel histórico actual das mulleres no fomento da cultura de paz e traballar en prácticas restaurativas e positivas abordando os conflitos e o acoso mediante a prevención ou o diálogo e a procura da empatía.